cantidad de xente que conseguimos mover nos mítines que está movendo por aí, non había tanta xente, menos no de Carballo, do Cristal, que estábamos a tope na baña. Quero saudar especialmente a xente que está aquí, a miña familia, evidentemente, que están aquí tamén presencialmente, os meus amigos que viñeron algúns dende a Estrada, C, Musía. Bueno, é que para nós non temos fronteiras. Para os emigrantes non existen fronteiras. Santa Comba é unha terra de emigración, desgraciadamente, por excelencia. Primeiro marcharon ao Brasil, a Argentina, Cuba. Marchamos a Suiza e a Alemanha actualmente. A vos parecevos normal eso? Non. Temos riqueza aquí, por que temos que marchar? Que marchen eles! Bueno, pois aparte disso tamén quero dar un saúdo especial a unha enfermeira que está aí pendiente se a chaman por un tema de urxencias, a sanidade pública está presente, o ensino está presente, a investigación, necesitamos investigadores que a xente non marche para o estranxeiro, que quedan aquí e que nos coiden de nós, e sin educación, sin sanidade, non temos nada. Pido un aplauso para eles, para elas. Bueno, e agora, como sei que teño tempo cotado, vou ao choio. Este non conta, é Almudena, eso desconta, esta é presentación nada máis. Bueno, vamos a ver. Vou vos dicir o que pasou últimamente no Parlamento Galego, para que vexades que o bloque é máis que preciso. E o que conseguimos nós, mesmo estando en minoría, non o consigue nin o PSOE, nin o PP. Nin agora o que se chama Sumar, que antes era Podemos, antes era Izquierda Unida, xa non entendo nada, mas estou un pouco perdido. Vale, conseguimos algo super importante. E grazas a unha asociación que foi a precursora desto. E a asociación foi unha plataforma de migrantes retornados. Foi Maruxía Domínguez, que era o que estaba aí ao frente, xa non está entre nós, pero para ti, Domínguez, conseguimos algo. A tarxeta sanitaria gratuita para os emigrantes retornados. E ese foi un éxito do bloque, grazas a Dani Castro e a presión de BNG de Emigración. A partir de agora, vos ao final vou repartir un formulario para que teñades aquí, para que vos dirixades aos Sergas e que empezades a fer presión e que non teñades que pagar os 87 euros famosos. Que incrível que os teñamos que pagar. Pero antes gustaríame que saudáramos a Cougil, o representante da plataforma Maruxía, que está aquí entre nós. Levántate, por favor, e un aplauso para ele. A verdade é que estou super emocionado. A parte disso, conseguimos algo moi importante. Está aquí tamén Carlos Vieito, da Mesa pola Normalización Lingüística. Outro dos proxectos nosos foi o de poder emitir contidos infantís e juvenís na televisión de Galicia, Europa e América. Pensades que parecevos normal que Aragón Televisión, que ten un orzamento moi pequeno, emitiran contidos infantís e juvenís, e nós que é recular, que non teño nada a controlar, pero que, ostras, era un pouco pesado. Pois conseguímolo, esa foi outra das iniciativas que se conseguiron. Por desgracia, como ali nós non somos maioritarios, pero ímolo ser con Ana Pontón, porque vai ser a próxima presidenta da Xunta de Galiza, que vos quede moi claro. Non pasaron outros puntos, pois mira, eran puntos bastante importantes. Era de recoñecemento das pensións de invalidez automáticas, porque xa bastante duro é ter que pasar un montón de controles médicos e que chegas aquí, no, é que os dará non vale. É logo que pasa, que os médicos de Suiza non son de confianza, é o que pasa aquí. Pois é o que está pasando a día de hoxe. E teñan que batallar contra o Estado que non quere recoñecer as pensións de invalidez do estranxeiro. Bueno, pois isto non aceptaron, pero imos seguindo loitando. Pedimos que crearan unha oficina de migración para nós, para que podáramos resolver papéis, estilo formularios como 411, ese tipo de formularios, ou un DNI. Pois mirade, tampouco deixaron que non. Entón non sei para que queremos un secretario de Inmigración. Señor Miranda, váyase para casa, non nos necesitamos a vostede. Bueno, pois tamén votaron en contra. É outro tema moi importante, o da recoñecemento dos diplomas. Tampouco non queren chegar a ningún acordo. Ostras,
Alemania, Austria recoñecen os diplomas, teñen acordos bilaterais con Suiza. Pois non, o Estado español nin a Xunta de Galiza, que ten competencias en educación, non o quer facer. Eso non é xusto. Se un ven con unha persoa con unha formación, por que non se lle recoñece aquí? Pois non se entende. Pero bueno, isto son temas que imos seguir pa diante. Está claro que cando estea Ana Pontón aí e cando estemos no goberno, iso vai mudar. E iso temos a esperanza. Bueno, pois outro dos temas tamén que nos afecta a nosos emigrantes é preguntaredes, por que este home fala tantos emigrantes? Porque mirades, emigrantes aquí, case todos estuvemos en Suiza ou algunha relación. Pois temos tamén unha discriminación en termos fiscais. Vou poñer un exemplo. O segundo pilar de Suiza, que é un fondo de pensións que é obrigatorio, que está pagado a partes iguais polo empresario e descontado o traballador. Bueno, pois ese é un complemento da pensión, porque a pensión mínima non chega para nada. Pois mire, fixen un cálculo antes de vir para aquí, mi madriña, a verdad que estive motivada. Fixen un cálculo, non vou matar con cifras, pero é importante. Con segundo pilar, vindo para aquí, descontanche 40%. No Cantón de Berna, 7%. É dicir, que vanche devolver ese 7% que che por exemplo, do Cantón de Berna, 7%. E aquí, 40%. É dicir, que de 200.000 francos, casi se levan a mitad. Que vos parece? Pero en cambio a banca, aí non hai problema, dámosle cartos e barraudalas. Teñen problemas económicos, non hai problema. Crédito, non pasa nada, non vai ser que desaparezas. Pois así estamos. Despois, no tema das pensións, está a Lei 35/2006, que continúa ca discriminación. É dicir, a nós, obriganos a facer a declaración a partires de 14.000 euros, vale? En vez de 22.000 euros. Eso tampouco non é normal. E ainda por riba de marchar daqui do país, chegas aquí e ainda por riba che penalizan. Pero cal é o objetivo logo? Nós como nos tratan? Como a segunda clase? Pero isto non é normal. En cambio, cuidado, se ao mellor ven algún jeque árabe e facemos un regalo. Bueno, non falemos de jeques porque acaban falando pro rei anterior e entonces acabamos mal. Pero bueno, vichedes que ellos condanaron as deudas. O non? Pero a nós non. Bueno. Eso non era delito. Eso non era delito. No, claro. Pero nós sí, a Hacienda Española somos todos menos algúns. Aí está. Pois a verdade que, bueno, son moitas cousas que podíamos continuar a falar delas. E o que vos podo falar que a xente sigue emigrando, a mocidade sigue marchando. Eu coñezo un montón de xente que está fora que por desgracia sigue emigrando. Mirade, nos anos 70-80 e no Motomedes a mal había moita xente que marchaba porque non tiña prácticamente escola, non tiña posibilidades de buscarse un mundo mellor, marchaba da pobreza. Agora, a xente que marcha é a xente super preparada. E daquela, se a xente preparada marcha daqui, que é o que nos queda a nós? Que é o que nos queda a nós? Estamos convertíndonos realmente nun país despoboado, onde xa non existe xente, onde non hai xente e a xente marcha. A mocidade está fora. Eso é o problema. Ese é o problema. E temos que poñer políticas que favorezan o retorno, pero políticas reais. Nós o que non queremos é subvencións, nós o que queremos política realmente de integración é unha política fiscal xusta e crear un status fiscal para os emigrantes retornados, como existe noutros países que non nos obrigan a pagar. Por exemplo, fixen outro cálculo máis, por unha pensión de 4.000 euros, ven a sair a máis de 11.000 euros pagándolle o fisco. ¡Wow! ¡Que barbaridade, Somos verdadeiramente os emigrantes, bueno, estamos listos para que nos continúen a muxir. E isto non se pode aceptar. E así nos vai, e bueno, isto temos que cambiálo porque estamos nunha situación, pois, complicada, pero temos que, a única forza que nos vai facer cambiar isto é o Bloque. Porque o Bloque é o único partido que nos vai realmente representar a nós. Porque o Bloque pensa na súa xente e non temos intereses fora. Outros dependen de Madrid and company. Cando vos falades dos cataláns e dos vascos, vai, que os cataláns e os vascos consiguen. Non é que tampouco sexan máis listos que nós. O problema é que eles saben votar con cabeza e votan aos seus. E saben que son eles que nos van defender. Bueno,
non me quero adentrar moito a falar do tema do rural, como xa sabedes que son tamén do rural, e orgulloso que son de Xixó de Esternande e tamén de Boaña de Castillo, non me importa recoñecelo, ao contrario, é unha honra. Bueno, que cos que queres que vos conte? Cando intento conectar a internet, flipo. Non hai conexión, pero si parques eólicos e minas de Barilón que tutiplén, aí non hai problema, para eles si que hai. En fin, perdonádame que me estou... Espero que non me estea pasando o tempo. Almudena, que tal vou de tempo? Mal. Bueno, pois vou acabando. Vou vos explicar unha cousa e xa remato, vale? Vou pedir un par de papeletas aquí, un segundiño. Bueno, vou vos explicar unha cousiña, non pensades que estemos aquí no manual de escola ni nada parecido, pero vamos a ver, esta é a papeleta do bloque, vale? Congreso de Coruña. Encabeza Néstor Rego. Isto ten que ir para sobre branco, porque temos que evitar, no, ahora sin cachondeo, votos nulos, porque pasa, E outra, que está aquí, que a xente moitas veces esquece de votar, pero é super importante, porque a Cámara do Senado ainda existe. E nós, co candidato Xesús, Luís, da Argentina, e a exalcaldesa de Meride, María Socorro, estou seguro que tenemos unha super representación tamén no Senado. Aquí tende as tres cruces, que hai que marcar. Xesús Gómez Antelo, Luís Cipriano Fernández Ajeitos, bueno, este é argentino, mi madre, non me composto. María Socorro, Cea Vázquez. Pois xa sabedes, é o que tendes que facer, votar nestas eleccións, votar con cabeza e votarlle o BNG. E ainda vexo que estás entrando xente no auditorio, moitas grazas por vir e ainda estás seguindo entrando. No, se seguimos así, imos sin chelo, ainda non nos vai chegar ao auditorio. Pero a mí que me vai matar con eva do tempo, como teño que rematar porque non me queda de outra. Por certo, Estrada Sá, en Grixó de Esternande, San Salvador. O apoio da Diputación que nos dou fondos, que recoñezades. Aí, ben. Parabéns a Diputación. Agora que o levan acá, bueno, non querían o cambio, agora remarta a maioría absoluta, que o faga xa. Bueno, pois agora, perdoadme, eu quedaría esta mañá aquí falando con vos, pero vou irme a matar. Entón vou facer o paso a persoa seguinte, que para min é o meu pai político. Chámase Xesús Gómez Antelo, do Carballal, candidato ao Senado, sindicalista. Foi o home que descubriu os cartos perdidos do segundo pilar. Sin el, moita xente que está aquí non recuperaría os cartos que están aí perdidos. Sabedes que hai millóns e millóns nos bancos suizos esperando que alguén os veña a buscar? Pois ese home é el. E gracias a el creouse esa fundación. Fixo Radio Galega en Xenebra, en Radio Cité. A verdade que é un crack. Se este home fixo todo isto, que pensades que vai facer por Santa Comba sendo de aquí? Vai nos poñer arriba de todo, e non solamente Santa Comba, toda a comarca de Bergantiños e por extensión a todo o mundo e de Sallas, a todo o mundo e por toda Galiza. Este home, verdade, podedes apoialo. Eu convencino para que fora candidato ao Senado, non vos vai defraudar. Eu vou dar a cara por el. Vale, suba aquí, veña, Xesús. Bueno, e gracias a todos por vir aquí ao acto, vale? Moitas grazas. E arreglou unha costureira simpática de Santa Comba e sería unha deshonra se eu non puñera a chaqueta. Bueno, é un pouco presumido, pero non pasa nada.